Que di que hai xurado, que di que nos copiamos, pero que di Xilda? 7:03 da tarde, estamos aquí no centro de Vigo. Fixadevos que tensión hai, porque a coreografía ese flash mob co que se pretende bater un récord mundial desde Vigo e para o mundo, está todo o mundo, todas eles preparados. Atención que imos ir coa coreografía flash mob para intentar cunha panxoliña que pode ser de feito o himno de Vigo. Ven Pablo por aquí, as pequenas todos por aquí. Empeza a música en 3, 2, 1, ¡a polo récord mundial, vamos! Atención. Sepa hoxe, sí. Está todo cheo de prensa gráfica, porque pode ser histórico que se viva hoxe aquí. Igual que o que vai pasar agora, pode ser histórico. Hora Galega presenta na flash mob solidaria que comeza xa. Eu paro, traspasar nuestros amarillos. Miña nai, Pablo, boas. Buenas. Momentazo, Sí, momentazo. Levades pelexando moito tempo. Moito tempo, moito tempo. Axuda de vigueses, viguesas, de xente de fora, un mogollón de prensa gráfica que hai, porque isto podría ser o récord do mundo. Non sei se vai a ser o récord do mundo. Para min é o récord de Vigo. Aí está. E sobre todo que pode ser este flash mob e esta panxoliña o himno, un himno Podería ser perfectamente, poderíamos volver a repetilo para o ano que ven xa con todas as forzas de todo o mundo, do concello e de todo o mundo. Se alguén nos está a ver desde Tres Cantos Madrid, ou é de Tres Cantos Madrid, que saiba que esa vila é a que ten agora o récord. Pero ollo con Vigo. Esta coreografía ten unha parte solidaria tamén. Desde logo que sí, desde logo que a ten, porque cada participante ten que traer 1 kilo de alimentos non perecederos para o Banco de Alimentos de Vigo, e iso é realmente o importante de todo isto, a solidaridade da xente nestes momentos para xente que o necesita de verdade. Esa é a cousa, ademais de batir o récord, por suposto, e da presentación da panxoliña. Xa vos lo dixen, digo, Pablo, por favor, non rebaixes gas, que aquí vai haber un récord, e veña, seguimos coa coreografía, vamos alá. A ver, en que paso estamos en este? Donde siempre vive o Nadal Vigo, lo saben hasta en